Este vídeo resume os principais aspectos para crear unha proba utilizando a actividade cuestionario do campus virtual. Antes de proseguir, consideraremos que todas as preguntas a empregar xa están almacenadas no banco de preguntas da aula. Deste xeito, a creación dunha proba ten dous pasos. O primeiro, creala e configurala, indicando parámetros como os prazos, tempo disponible ou número de intentos. O segundo, indicar que preguntas se usarán de todas as disponibles. Antes de facer calquera modificación na aula, debemos activar a edición. A continuación, no tema onde desexemos crear a proba, seleccionamos engadir unha actividade ou un recurso. Na ventá emerxente, seleccionamos a opción Cuestionario e pulsamos en Engadir. Indicaremos, en primeiro lugar, o nome da proba e a descripción, que incluirá toda a información e datos necesarios que os estudantes deben coñecer para realizala. Suxírese non indicar os prazos, tempo disponible ou puntuación, pois estes datos aparecerán automáticamente unha vez os configuremos. Na sección Sincronización, configuraremos as datas en que a proba se abrirá e se pechará, ademais do tempo límite que cada estudante terá para realizala. Ademais da data, debemos prestar especial atención á hora para evitar confusións. Por defecto, os cuestionarios envíanse automáticamente ao rematar o prazo se o estudante non o fai antes. Recoméndase manter esta configuración para minimizar as posibles incidencias. Na sección Cualificación estableceremos o número de intentos indicando cantas veces poderán realizar esta proba. En caso de permitir máis dun intento, poderemos configurar que método de cualificación se usará para obter a nota final. Tamén podemos configurar a cualificación para aprobar, que só terá efectos estéticos, marcando en verde ou vermello as cualificacións daqueles estudantes que superaron ou non a proba. Na sección Deseño, configuraremos o método de navegación, seleccionando Libre, se queremos que os estudantes podan ir adiante e atrás nas preguntas, ou Secuencial, de forma que non poida regresar ás páxinas coas preguntas previas. Configuraremos aquí cantas preguntas aparecerán por defecto en cada páxina, algo que poderemos axustar, de ser preciso, máis tarde. Cabe destacar que actualmente, en caso de producirse calqueira tipo de interrupción, os cuestionarios gardan o progreso do estudante cada minuto ou cada vez que cambian de páxina, permitindo retomalo a partir do último punto de gardado. Na sección Comportamento da pregunta, podemos habilitar ou non a posibilidade de barallar dentro das preguntas, é dicir, que as posibles respostas aparezan en orde aleatoria, pero só para aquelas preguntas onde a opción barallar foi activada cando se incorporaron ao banco de preguntas. Tamén seleccionaremos o comportamento das preguntas, que cambia en gran medida como se comporta a proba. Destaca o tipo comentario diferido, o comportamento máis semellante ao dunha proba estándar, onde os estudantes non recibirán ningún tipo de comentario ou avaliación ata que a proba completa sexa entregada. No botón de axuda, asociado a este ítem, atópanse máis detalles sobre o resto de comportamentos. Na sección Opcións de revisión, configuraremos que información se amosará aos estudantes en función do seu progreso na proba. Ademais de ocultar os comentarios explicativos que incorpora cada pregunta, tamén é posible ocultar a puntuación de cada pregunta e mesmo se a resposta é correcta ou non. Suxírese facer visibles todos os resultados unha vez a proba estea pechada. Na sección Restriccións extra nos intentos, é posible configurar un contrasinal de acceso á proba para, por exemplo, que todos os estudantes accedan de forma simultánea. Estas opcións de seguranza non ofrecen funcionalidades que permitan realizar un exame presencial con garantías ou seguridade sobre as condicións nas que se desenvolve por parte do alumnado, como pode ser a identidade de quen a realiza, o acceso a materiais de axuda ou evitar que o estudante se comunique con outras persoas. Finalmente, dispoñemos das opcións comúns habituais a todas as actividades do campus virtual, como as restriccións de acceso ou o completado da actividade.
Destacamos que, por defecto, este cuestionario será visible para os estudantes. Recoméndase ocultalo ata que as preguntas sexan incorporadas. Pulsaremos en Gardar e volver ao curso para crear a proba. Podemos ver que o cuestionario xa está incorporado. Ao acceder por primeira vez, o sistema indicarános que debemos editar a proba para incorporar as preguntas. Esta mesma opción está disponible no bloque Administración. Para engadir as preguntas, pulsaremos sobre Engadir. Dispoñemos de dúas posibilidades: engadir preguntas seleccionadas de forma explícita ou engadir preguntas aleatorias, é dicir, que varían cada vez que se acceda a esta proba. Para engadir preguntas concretas, seleccionaremos Banco de preguntas. Na ventá emerxente poderemos ver todas as preguntas almacenadas en cada categoría. Marcaremos todas as preguntas do noso interese e incorporarémolas pulsando sobre o botón Engadir preguntas seleccionadas á proba. Repetiremos o proceso con todas as preguntas e categorías necesarias. Para engadir preguntas aleatorias, seleccionaremos Engadir unha pregunta aleatoria. Indicaremos a categoría onde debe buscalas e o número de preguntas aleatorias. O sistema garante que as preguntas non se repetirán, polo que é moi importante que na categoría seleccionada existan suficientes preguntas onde escoller. Finalmente, pulsaremos no botón Engadir unha pregunta aleatoria. Veremos que estas preguntas teñen a icona dun dado e únicamente amosan o nome de categoría. Como podemos ver, é posible combinar preguntas concretas e aleatorias segundo as necesidades da proba. As preguntas incorporaránse en páxinas segundo configuramos previamente. Pulsando no botón Repaxinar, podemos cambiar este esquema en calquera momento. Tamén podemos ordenar as preguntas manualmente e dividir ou unir as páxinas existentes. A opción Barallar preguntas fará que a orde das preguntas sexa diferente para cada estudante. É independente e completa a opción Barallar dentro das preguntas que configuramos anteriormente. Ao carón de cada pregunta, dispoñemos de iconas para facer unha vista previa da pregunta, para eliminala desta proba en particular ou para modificar o peso relativo con respecto ao resto de preguntas. Na parte superior configuraremos a cualificación máxima da proba que se trasladará automáticamente ao libro de cualificacións. Se o total de puntuación das preguntas non coincide coa cualificación máxima, esta axustarase automáticamente. Tras finalizar a inclusión das preguntas, recoméndase facer unha vista previa da proba para detectar posibles erros. Para iso, no bloque Administración, dispoñemos de opcións para editar a configuración, editar a proba e facer unha vista previa. É moi importante ter en conta que unha vez que os estudantes inicien o cuestionario, xa non será posible retirar ou engadir novas preguntas, excepto se eliminamos todos os intentos realizados ata o momento. Por último, en caso de que ocultáramos a proba aos estudantes, farémola visible. A partir dese momento, o cuestionario quedará regulado polos prazos de inicio e fin previamente configurados.